Bien, vamos a comenzar la segunda parte de esta jornada con la intervención de Rebeca Blanco. A Rebeca la conocéis todos, es la coordinadora de la sección de Patrimonio del Consejo de Cultura Galega y en el resumen de su currículum vitae que os han dado, que lo tenéis delante, como estas sesiones son también grabadas, pues una manera también de manifestarlo a aquellos que lo siguen por streaming. Ella es licenciada en Geografía e Historia, una especialidad de Historia de Arte. Es doctora de Arqueología por la Universidad del País Vasco desde 2015. Pertenece a un grupo de investigación de Sincrisis. Ha colaborado con el Instituto de Ciencias de Patrimonio del CSIC hasta octubre del 2013. Su tesis doctoral tiene que ver con la intervención que va a hacer ahora, es sobre arquitectura de paisaje, fortificaciones da fronteira no sur de Galicia e norte de Portugal. Y además tiene un portal, cosa que yo no sabía hasta que no he leído este resumen, sobre la construcción de una frontera, fortificaciones e paisaje durante la Guerra Hispano-Portuguesa de 1640 a 1668. ¿no? Y en ese momento creo que eres investigadora del Laboratorio de Paisaje, Patrimonio y Territorio de la Universidad do Miño. Ya falar de las fortificaciones modernas do Miño, reflexión sobre diferentes estrategias para su aposta en valor, ¿no? Dentro de ese contexto que hemos debatido ayer, donde el patrimonio de los ríos no solamente es el cauce, las riberas y las márgenes, sino que es todo un entorno y un contexto más amplio, que ha sido una de las conclusiones de ayer. Rebeca. Vale. Gracias, Carlos. Bueno, vou a ir un pouco rápido porque quero contar moitas cousas, temos evidentemente un tempo limitado e porque me gustaría, ao final da charla, intentar a ver se nos queda tempo para visibilizar para ver un audiovisual no que eu participei de maneira secundaria, pero que se chama O Castelo da Froita. Entón, a ver se nos dá tempo de velo, non? Polo menos unha parte do mesmo. Ben, cando Carlos me convidou a participar nestas xornadas, presentando un pouco todo o que é a paisaxe fortificada do Baixo Miño, a verdade é que pensei no bastante, porque mañán temos outro congreso sobre patrimonio e fronteira no que falaremos en parte dos aspectos, de algún dos aspectos que vou a intentar transmitir os hoxe, pero sí que desde perspectivas distintas. Hoxe intentarei falar desde os aspectos relacionados coa posta en valor e a recepción do patrimonio, deste patrimonio en concreto, polo tanto, ese será o eixo da charla, mentras que mañán interésame máis a perspectiva das identidades que se xeran a partir da construcción da fronteira e como eso se materializa no territorio. Ben, a charla está estruturada neses 6 puntos que tedes aí, no que intentarei ver un pouco como o río foi o escenario da materialidade dunha guerra, da materialidade dunha defensa e, polo tanto, da construción dunha paisaxe cultural. Formularei 3 preguntas que creo que son claves para entender por que a necesidade da posta en valor deste tipo de patrimonios. Como ontes, aí o tema de cal debe ser a cadea de accións que se levan a cabo para poñer en valor elementos deste tipo, decidín introducir isto en relación coa xestión, a cadea de valor do patrimonio cultural aplicada a esta paisaxe fortificada. Logo veremos esas materialidades e como esas materialidades construen patrimonios a partir dun proceso precisamente de revalorización dos mesmos.
Finalmente, na última parte, intentarei facer, a través de 2 exemplos e de unha reflexión, unha visión sobre a versión, recepción e inclusión das comunidades na posta en valor do patrimonio, e se nos dá tempo, como digo, veremos ese documental O Castelo da Froita de Sara Traba. Ben, quería comezar por esta imaxe, porque se algo temos, a ventaxa de traballar, eu son arqueóloga, como arqueóloga con períodos históricos, é que temos moita máis información que os prehistoriadores, o cal para nós, por unha parte unha ventaxa e por outra parte un problema, como veremos, porque moitas veces partimos de ideas preconcebidas, non? Pero sí que no Baixo Miño hai moitísima documentación cartográfica e gráfica tanto do século XV en adiante, do século XV, XVI, XVII ou XVIII como este plano, no que en moitas destes mapas topográficos aparece sempre reflexado a presencia desas fortificacións, como vedes aquí, pois isto é a Praza Forte de Monsao en frente de Salvaterra, aquí tedes Valença con Tui, etc. E, como vedes, toda unha liña que esta de aquí, de fachos, de luminarias dispostas en altura nesa serra que pecha polo norte a cunca do Miño, dando permitindo un control do territorio desde esta zona elevada. Pois nos digamos que partimos dun certo coñecemento adquirido a través deste tipo de planimetrías. Ben, o río, neste caso, o río Miño, constitúe, como sabedes, a fronteira entre o sur de Galicia e o norte de Portugal, é a zona coñecida como raya húmida, que se diferencia da raya seca, onde non existe este elemento xeográfico que permite visibilizar a fronteira administrativa, e hoxe é un elemento de unión, como vedes aquí, a través da ponte da Amizade que une as poboacións de Goián e de Vilanova de Cerveira, pero durante moito tempo foi un elemento de separación, non? E é o que vamos a ver un pouco a través desta presentación, como se construiu a fronteira a través do río, como o río formou parte da mesma, e todo o patrimonio que se xerou a partir deste entorno. Aquí tedes outro mapa tamén de 1728, neste caso, cos límites de pesca do río Miño, onde tamén, como vedes, están representadas todas esas fortificacións. É dicir, é un elemento moi visible, moi visibilizado na cartografía e no imaginario da época, aínda que despois, en moitos aspectos, como veremos, invisibilizouse totalmente, sobre todo na parte galega. Ben, por situarnos xeográficamente, esta é a zona que corresponde á raya húmeda, a separación entre España e Portugal na zona correspondente a Galicia, é onde nos levamos a cabo dende o 2003, cando tivemos a sorte de participar no Plan Director Fortrans, logo veremos algo del, focalizado na posta en valor das fortificacións transfronteirizas do tramo baixo do río Miño, e aquí comenzaría o que se coñece como a raya seca, que é toda esa fronteira na que non existe un río como elemento diferenciador. E a miña investigación, o que presentou hoxe, céntrase precisamente na raya húmeda. Por contextualizar, como sabedes, en 1640 é o momento no que o duque de Bragança toma o Palacio de Axuda en Lisboa e dá comenzo o que se coñece como a Guerra da Restauración, momento no cal, ata 1668, hai unha guerra de posicións, unha guerra na que se consolida a fronteira e que remata en 1668 coa independencia de Portugal. A primeira consecuencia desta guerra na fronteira, especialmente na zona do Miño, foi a transformación dunha paisaxe defensiva que xa existía en época medieval, cunha serie de castelos, de torres, etc., situadas nas ribeiras do Miño, sobre todo
no momento en que a partir da firma do Tratado de Alcañices no século XIII hai unha iniciativa, existe unha iniciativa resia na que decide dispoñer, proteger a poboación coa construcción dunha serie de castelos. Logo veremos algún destes exemplos e a transformación que hai durante o século XVII. E a primeira consecuencia foi a modernización durante este período de todo ese trazado defensivo, porque, como sabedes, en época moderna introdúcese a pólvora, modifícanse as armas, pasamos de armas arrosarizas a armas pirobalísticas e as fortificacións medievais non eran capaces de soportar os impactos, por exemplo, dos canóns. É necesario a búsqueda dunha nova arquitectura, é necesario modificar as trazas da arte militar por unha nova arte moderna que se chama fortificación abaluartada. Ben, a ese momento inicial, no momento en que estala a guerra, en toda esta zona tiñamos unha serie de conxuntos defensivos onde había unha serie de castelos ou torreóns, como é o caso de Valença, La Pela, o Monsao, en la zona portuguesa, ou Salvaterra, Tui e a Barca de Goián na zona galega. Todas estas, como vedes, hai unha fronteira dual na que temos a un e outro lado do río unha poboación fortificada ou unha torre defensiva que basicamente estaban ocupando os lugares de paso, os pasos de barcas por onde o río Miño era transitable, que había que protexer e nos que xa dende época romana, como é no caso de Lobelle e a Barca de Goián, existen cais, existen pasos, existen vilas asociadas ao comercio que había nesa zona. Pois isto consolídase ao longo do tempo e ao final, como vos decía, en época medieval construense toda unha serie de castelos. Ben, a construcción, a guerra moderna, o que trouxo foi unha transformación radical dese patrimonio coa construcción de todo un sistema defensivo en cada un destes pasos de barcas, onde xa non solamente había unha fortaleza enfrentada a outra do outro lado, senón que alrededor delas, como vedes, construese toda unha defensa avanzada que o que fai é impedir que o exército contrario chegue ao elemento principal que é a fortificación urbana. Pois no caso, por exemplo, de Salvaterra, que é ocupada en 1643 polos portugueses e estuvo nas súas mans ata 1658, o que fan os galegos é, arredor dela, construir o Forte da Aitona, o Forte de Fiolledo, o Forte de Fillaboa e así toda unha serie de elementos que impiden o paso do exército portugués cara a Tui por unha parte e cara ao norte de Galicia por outra. Entón, como vedes, transformase totalmente esta paisaxe. Pasamos deste tipo de elementos. Isto que vedes aquí é un debuxo de Duarte de Armas de inicios do século XVI, no que este autor foi reflectindo como era a fortificación da fronteira nese momento. É un documento para nós importantísimo porque permítenos ver como eran os castelos, en que estado estaban e a partir de aí entender a transformación que se produce no século XVIII e, como vedes, responde a un tipo de fortificación de planta prácticamente circular, en algún caso ovalada, con unha serie de torres salonando as murallas, as torres de homenaxe ou de homenaxe e as barbacás exteriores que eran un muro baixo tamén con torreóns. E pasamos desto a isto outro. Neste momento, no caso, por exemplo, de Vilanova de Cerveira, que estades vendo aquí, o castelo de Don Dinís, que leva a cabo Don Dinís, que acabamos de ver, estaría situado nesta zona e prácticamente o que hoxe se conserva en Vilanova de Cerveira desta fortificación medieval, moderna, perdón, o que fan é envolver a vila nesa cinta defensiva que agora está caracterizada pola presencia destas figuras en punta de flecha que se denominan baluartes e que dan o nome a tipoloxía da fortificación que se fai neste momento. Pero, como veredes, ademais de protexer a poboación que xa existía con este tipo de defensas, tamén construen outras no entorno, como é o Forte de Lobelle ou de Novella,
onde estaría o paso do río Miño nesta zona. Como vedes aquí, o Miño estreitase, deste lado hai un cais que nas excavacións aparece un material romano e tamén alto medieval, e deste lado hai unha pequena vila romana. Ou nesta zona de aquí, onde estaría outro paso do río, hoxe en día temos deste lado o Forte de San Lourenzo, que logo veremos, e aquí teríamos o paso que había nesa época. É dicir, como vedes, están as dúas fortificacións protexendo as zonas de paso. Pero na zona de serra, isto é a serra da Gávea, a representación da serra da Gávea, tamén dispoñen toda unha serie de atalayas de control, pois neste caso, tanto do paso dos ríos, como das propias fortificacións, como dos camiños que neste caso conducían hacia aquí a Valensa e hacia aquí hacia Camiña. Como vedes, é unha estrutura moito máis complexa do que tiñamos en época medieval. Logo volveremos sobre esta imaxe, pero como consecuencia do estudo realizado na miña tese de doutoramento, tamén previamente no traballo do plan director, o que fixemos foi identificar toda unha estrutura defensiva ao longo do río Miño que o que fai é construir sistemas fortificados nesas zonas de paso en torno, tanto ás vías de tránsito terrestres, que son estas que recorren en sentido este-oeste toda a ribeira do Miño polo lado portugués e polo lado galego, pero tamén, como vedes, en sentido norte-sur, seguindo as cuncas de outros ríos ou seguindo as vías de tránsito natural que, por exemplo, neste caso comunica a vila de Monsao con Arcos de Valdevez e aquí na zona onde se xunta na Portela de Vez, estaría tamén outro pequeno conxunto defensivo. Como vedes, é todo un sistema que va artellando ao longo do río unha defensa a un e outro lado do territorio. Nesta época a fronteira foi móvil, é dicir, unhas veces os galegos ocupaban parte do territorio portugués e a fronteira movíase e os portugueses ocupaban parte do territorio galego e a fronteira movíase tamén cara ao norte. Isto rompeuse coa devolución das plazas, que foi unha das consecuencias da firma do Tratado de Paz en 1668. Ben, vos decía que quería formular 3 preguntas que creo que son importantes de cara a comprender por que é necesaria a posta en valor deste tipo de patrimonios e, en certo modo, como deberíamos facela. A primeira delas é unha pregunta retórica que eu me fago moitas veces cando fago unha charla tanto deste tipo de fortificación no Baixo Miño como na zona da Raia Seca, e é basicamente canto tempo ten que pasar para que perdamos a memoria histórica do noso patrimonio, que a veces é un fenómeno bastante máis rápido do que realmente somos capaces de percibir. Canto tempo ten que pasar para que pasemos de imaxes como esta? Estas son algúns dos debuxos que vos decía que había na época. Aquí está representado o Forte de Amorín, situado no concello de Tomiño, e no outro lado, aquí estaría este outro, que é o Forte de San Luís Gonzaga, en São Pedro da Torre, que construen os galegos en esa zona portuguesa cando ocupan São Pedro da Torre para facer unha cabeza de ponte nesta zona. Tiñamos, ao iniciar o traballo, esta memoria, tiñamos estas imaxes. E tamén tiñamos planos de conxunto como este, nos que aparecen representados, como vedes, o Forte de Amorín en Galicia, do outro lado o Forte de São Pedro da Torre, este outro máis pequeniño que o Forte de Belén, que tamén se conserva, pero digamos que neste momento eran visibles e había unha memoria tanto real como visual, como material, como a través dos planos. Ben, a esta outra imaxe. Isto que vedes aquí é como estaban as fortificacións cando iniciamos os traballos no plan director. Isto é o Forte de Amorín, totalmente oculto pola vexetación, e este outro é o Forte de São Pedro da Torre, que está no outro lado, coñecido como San Luís Gonzaga, que, como vedes, se sitúan nunha zona de estreitamento do río onde había un paso de barcas. Estaban totalmente invisibilizados. Non solamente invisibilizados a propia vista dos especialistas que traballamos neso, senón que a xente que vivía aquí no barrio da Rotea non sabía que había unha fortificación.
Estamos falando de moi pouco tempo entre 1668 e a actualidade, se comparamos coa memoria, por exemplo, que temos dos castros en algúns lugares. A segunda pregunta sería como podemos recuperar esa memoria. Que temos que facer, en primeiro lugar, ese proceso de significación, de investigación e de documentación dos elementos para recuperar isto. Isto que tedes aquí é unha imaxe do mesmo lugar a partir dos datos LIDAR, é un mapa de pendentes obtido a partir dos datos LIDAR, no que sabedes que o LIDAR o que fai é registrar cun láser o punto da superficie terrestre, eso nos permite saber como é a transformación que ten esa paisaxe, que elementos conserva, etc. E somos capaces de retirar a vegetación que o cubre, nese caso, pois ese arborado. E o que vemos debaixo é esta maravilla que é o Forte de Amorín, que é un dos máis desde o punto de vista formal e de planta, dos máis complexos que temos en Galicia. E se ve desde outro lado, estaría esta estrela de 5 puntas, que é o Forte de San Luis Gonzaga, coa atalaya de Santa Teresa e a liña de comunicación entre ambos. Se vedes, isto que é un plano o datamos en torno a finais do século XVIII porque coñecemos outros planos de Josep Lafuente da zona que están datados desa mesma data. Como vedes, hai unha similitude impresionante entre que o plano histórico que sabemos que dibuixaron na época e a realidade do que hoxe en día se conserva. Como vedes, é un elemento, ten algunhas zonas alteradas como está aquí ou esta outra media lúa, pero está prácticamente intacto. O primeiro que houve que facer é recuperar a súa memoria. Nos, como investigadores, como arqueólogos, tivemos que documentar o que había, pero tamén que recuperar a memoria deste elemento para, sobre todo, a nosa traballo como arqueólogos, pero tamén para as comunidades locais. Esta é unha superposición de outro plano do mesmo lugar, de 1730, sobre unha imaxe do voo americano, na que aínda se podía percibir como parte da plaza, da obra coronada que está diante do forte, aínda se percibía, aínda non estaba coberta totalmente de vegetación e tiña ademais a planta dun cuartel e de outra construción que estamos identificando posiblemente como a capela. E a terceira pregunta sería por que é importante recuperar esa memoria e con ela o patrimonio. E espero poder respondela co seguinte parte da charla. Ben, a cadea de valor do patrimonio cultural aplicada á paisaxe fortificada moderna do Baixo Miño é o proceso enfocado dende a xestión integral do patrimonio, mediante o cal nos intentamos documentar este tipo de elementos, significarlos, darlles un valor e, finalmente, poñelos en valor, valorizalos. Entón, vamos a ver un pouco o proceso seguido. O punto de partida era un pouco mesmo o caso que o que acabamos de ver en Amorín. Isto que tedes aquí é a vila mariñeira de A Guarda, que está no extremo máis occidental do Miño, onde fai desembocadura no Atlántico, e como vedes, está oculto tamén baixo unha masa boscosa o que é o Castelo de Santa Cruz, que naquel momento polo menos a memoria máis recente, tampouco se conservaba, e eu mesmo, eu non sou exactamente da zona, pero si de moi cerquiña, o meu avó e de San Miguel de Tabagón, ali no Rosal, e vamos moito a Guarda. Eu non coñecía a existencia deste elemento hasta que empezamos a traballar aquí. Pois todo isto un castelo, ademais, de maiores dimensiones incluso de que era a Guarda histórica en aquel momento que se construye aquí. É importante reivindicar a figura de Jaime Garrido Rodríguez, un arquitecto vigués que, como moitos sabedes, traballou na recuperación de moitas das arquitecturas que se perderon do Vigo histórico, do Vigo decimonónico, ecléctico, e que fixo un traballo importantísimo en todo o Baixo Miño. No ano 1982 dedicouse con fondos propios a documentar
todos os elementos que se conservaban nesta zona, levantando planos topográficos de todo o que coñecía, non, do Estado naquel momento. Para nos foi un documento clave porque moitas destas estruturas se perderan, xa non existían, estaban destruídas por diferentes intervencións, pero ademais permitíanos, no caso de si conservarse, comprobar como se foran deteriorando moitas destas estruturas entre 1982 e o momento do inicio do Plan Director, que era o ano 2003. Se volvemos a esta pregunta, estábamos falando de patrimonios invisibles, de casi de xigantes ocultos que debíamos recuperar mediante un proceso de resignificación dos mesmos, que implicaba, como digo, un traballo de coñecemento, un traballo de significación, de valorización e, finalmente, de posta en valor. Isto que tedes aquí é unha representación da cadea de valor do patrimonio cultural, na que hai toda unha serie de instancias valorativas nas que debemos traballar encadenadas unha detrás de outra para identificar, documentar, significar, valorar, conservar e, finalmente, valorizar os elementos. Cando conseguimos facer isto, o que facemos é crear narrativas, é dicir, unha vez que conseguimos documentar os elementos patrimoniais que nos interesan, neste caso a fortificación do Baixo Miño, podemos dotar de contido o coñecemento dese patrimonio e, ao mesmo tempo, iniciar un proceso de patrimonialización de elementos que ata ese momento non se consideraban como tal. Como sabedes, o patrimonio é aquelo que nos sancionamos como tal, nos como sociedade, a través das administracións públicas, dos traballos expertos, etc. Pero ten que haber un traballo de sancionamento dese patrimonio. Pero, ademais, creíamos que é importante incluir unha última parte que é a recepción do patrimonio, é dicir, todo este traballo de maneira conxunta coa sociedade, como a incluímos no proceso de elaboración e, sobre todo, creíamos que era importante facer narrativas inclusivas na que as comunidades locais estiveran presentes desde o primeiro momento da cadea de valor, desde a fase de identificación, o cal non sempre é posible por diferentes motivos, pero sí creo que é importante reivindicalo e intentar leválo intentar que se realice. Ben, a min gustame moito esta imaxe porque creo que conta moitas cousas, non conta é unha visión desa paisaxe fortificada e tedes o río Miño na zona de isto de Vilanova de Cerveira, esta é a Illa dos Amores, así chamada precisamente pola forma de corazón que ten, aquí tedes a desembocadura, este o pico do Gois, e como vedes está toda esta zona envolta por unha cadea montañosa que pecha o val polo sur, no caso portugués, e polo norte, no caso galego. Nos estamos no Alto do Cervo e estamos precisamente poñendo en valor este patrimonio. O sea, un dos traballos que fixemos máis intensivos unha vez coñecido hasta onde podíamos a paisaxe cultural do Miño foi traballar con distintas comunidades, tanto de expertos como de administracións, como comunidades locales, asociacións veciñais, nenos, escolas, etc., ensinando o que coñecíamos desto e, ao mesmo tempo, coñecendo o que eles sabían deste espazo, non? Entón, a pregunta é iso, como podemos narrar unha paisaxe que é algo moi complexo, moito máis complexo que un xacemento único, non? E aquí un pouco volvemos á pregunta que facíamos antes. Por que é importante facer isto? Ben, e este é un exemplo que a mí gustame moito porque creo que é bastante significativo da fragilidade do rexistro arqueolóxico, da fragilidade do rexistro documental e da importancia de facer ese traballo da cadea de valor do patrimonio para dotar de contidos reais e de narrativas reais aquilo que queremos poñer en valor. Esta imaxe que vedes aquí é o pouco que nos queda da atalaya que os portugueses construíron en 1665, unha vez que ocupan a vila de Aguarda, na desembocadura, nunha pequeno penedo que había na desembocadura na baía de Aguarda,
onde hoxe está o porto, e que foi destruído polo Concello en 1948, precisamente porque era necesario ampliar o malecón, facer un espolón nesa zona, un espigón, perdón, nesa zona onde ter os barcos, guardar as redes, etc. Entonces, deciden eliminar este elemento. Foi unha acción xa moi criticada en aquel momento, a mediados do século XX, porque hoxe en día, se ides a ver o escudo da Vila da Guarda, este é o elemento que aparece no escudo. É dicir, algo que simbólicamente estaba na memoria colectiva e actual da paisaxe urbana, desapareceu. De repente, eliminámola. Ben, afortunadamente temos esta fotografía de Bucci Wet de finais do século XIX e tamén temos este outro grabado de Avendaño que aparece na Ilustración Galega e Asturiana que a min resultoume moi interesante no meu traballo de análise deste elemento, porque se vos fixades, bueno, como vedes, o grabado está basado literalmente na imaxe, na fotografía, pero sustitúen os nenos por uns pescadores coas súas redes e, ademais, cambian algúns aspectos da atalaya. Se vos fixades, a atalaya é un elemento de mampostería, non sei se se aprecia moito, que ten unha ventana alta, unha espilleira característica deste tipo de elementos aquí, e, sin embargo, no debuxo aparece unha ventana na parte baixa. Ten unha portada intelada que se mantén tamén no grabado e convirten esta sombra nunha vela dun barco, etc. O sea, fan pequenas modificacións a través dunha representación, unha fotografía non deixa de ser tamén unha representación. Hoxe temos isto. Esta é a atalaya que, por iniciativa do Concello, construída a través dunha escola taller, se fixo para cubrir esa demanda social da recuperación deste elemento. Primeiro, non está onde estaba anterior, é dicir, hai unha ubicación distinta, colocouse no outro lado do porto. E, como vedes, temos ventás baixas e non altas, temos unha porta de medio punto e non unha porta adintelada, é dicir, temos unha construción de sillería, de cantería e non de cachotería, como sería a atalaya original, é dicir, hai unha serie de cambios que son consecuencia de que non hai un coñecemento previo e necesario para recuperar este elemento para a memoria colectiva, o cal non deixa de ser importante que se fixera porque sí que recupera outros valores. Non só temos que xestionar, non só temos que recuperar a memoria do que perdimos, senón que incluso temos que xestionar a recuperación da memoria que nos fixemos na actualidade. Bueno, aquí é simplemente un plano de Gonzalo Luis da Silva Brandao, onde estaría localizada esa atalaya neste lado do porto, mentras que agora a reconstrucción está aquí. A mí parece un exemplo moi bonito porque permite ver un pouco como esa cadea de valor, cando queremos traballar con certo rigor, é importante levala a cabo en todos os seus procesos. Ben, non me vou deter moito no plan director, simplemente deciros que no ano 2003 iniciouse un traballo para estudar esta paisaxe e para recuperar as fortificacións transfronterizas do Miño, un patrimonio, como digo, bastante olvidado. Intentouse traballar en algúns puntos coa cidadanía, o cal non sempre foi posible por distintos elementos que non veñen ao caso aquí. Os directores foron os arquitectos Antonio Lluela, Fernando Cobos e Jaime Garrido, pero realmente había un equipo multidisciplinar que traballamos en diferentes ámbitos, no noso caso, no que sería na documentación, nos traballos arqueolóxicos para comprender este territorio. E foi, como vedes, unha iniciativa levada a cabo por parte da Xunta de Galicia. Por recoller un pouco os datos que comentaba onte Rosa Teira con respecto aos exemplos de Newcastle e do patrimonio inglés, en este caso, a partir da entrega do plan director no ano 2004, levanse executando diferentes iniciativas financiadas por unha parte por fondos Interreg ou por outra parte polo 1% cultural ou ambas, dependendo do elemento. Pero, dende o meu punto de vista, son iniciativas, como veremos, illadas, é dicir, aquí estamos falando dun elemento territorial
que colle a varios concellos, con intereses distintos, con signos políticos distintos, con actividades distintas, enfoques diferentes sobre o patrimonio, sobre o turismo, etc. Mentras non comprendamos que unha paisaxe é un elemento transversal que afecta ao territorio e non actuemos como tal, ao final non haberá unha comprensión total do mesmo. Entón, hai iniciativas por unha parte en A Guarda, por outra parte en Tomiño, por outra parte en Salvaterra, pero non están dentro desa lectura completa da paisaxe. O obxectivo xenérico, como vedes aí, era a documentación e diagnóstico das fortificacións e a elaboración dunha serie de propostas de actuación que son en parte as que se levaron a cabo posteriormente. E entendíase esta paisaxe como un recurso territorial, pero realmente non se comprendeu, dende o meu punto de vista, a paisaxe como tal, sino que había fortificacións que estaban nun territorio, que son cousas distintas. Entenderonse tamén que este recurso era importante para o desenvolvemento turístico da zona e para a valorización da paisaxe fortificada, como así se fixo en algúns destes elementos. Ben, en canto á materialidade, os patrimonios que había que hai no Baixo Miño, intentaremos facer un recorrido pequeniño para comprender como ir da fortaleza á paisaxe. Novamente, volvo a poñer a imaxe de Duarte de Armas, do castelo de Vilanova de Cerveira, perdón, non sei que isto, na que nos recolle, temos a sorte de contar con este documento que recolle a situación destes castelos a inicios do século XVI, antes da súa transformación dunha arquitectura que respondía á arte militar medieval a unha arquitectura que responde á arte militar moderna. No Baixo Miño hai diferentes tipos de patrimonio fortificado que van desde elementos da Idade do Ferro, como ese castro que tedes aí que localizase no concello de Oia, ou o propio castelo de Vilanova de Cerveira, unha estrutura, como vedes, de planta circular, con unha serie de torreóns que envolve a unha poboación e arredor da cal foron crecendo outros elementos urbanos, torres tamén característicos de época medieval sobre pequenas motas, como sería o caso da Torre de Fornelos, ou o que a gran implantación da fortificación moderna ao longo do século XVII, XVIII, en algúns casos rematada no XIX, cuxo exemplo máximo ou máis importante sería a Praza Forte de Valença, que tedes nesta imaxe na que podes ver como esa fortificación moderna envolve o que sería a vila medieval, que localizase nesta parte de aquí, cunha serie de baluartes, de fosos, de camiños cubertos, de medias lúas, de rebelíns, que o que fan é protexer a esa poboación xa existente cunha estrutura medieval, como vos dicía, que localízase no paso de barcas en fronte de Tui, esta é a cidade de Tui, o paso de barcas estaría aquí, moi perto de onde está a ponte de ferro, e que, ademais, dotouse de outros elementos exteriores, como sería a obra coroada, onde está o polvorín, os cuartéis, etc., na colina do Bon Xesús. Ben, como vedes, a arquitectura casi desparrámase na paisaxe. Pasamos dunha estructura concéntrica moi característica das vilas medievais a un elemento que vai ocupando cada vez un territorio maior e que precisa de defensas complementarias para evitar que o inimigo chegue ao elemento máis importante, que era a cidade onde estaba a poboación. É necesario cambiar de modelo porque o que tiñamos de época medieval eran estas grandes torres, esta é a torre de la Pela, que é o único que nos queda do castelo que había nese momento, todo que o recinto defensivo foise destruindo pola construción do núcleo urbano. Aquí tedes esa mesma imaxe no Duarte de Armas, fixadevos como a poboación xa fora crecendo fora do recinto. Isto é o que lle pasa cando atacas un forte medieval
con armas de fogo. Non está preparada para este tipo de elementos, produce impactos importantísimos e é todo o que leva, bueno, esta é unha recreación do ataque polas tropas españolas a Torre de la Pela, cando reconquistan Salvaterra a través da ocupación de primeiro de la Pela e logo de Monsao en 1658. É necesario introducir ou cambiar, introducir un novo modelo que é a fortificación abaluartada, donde as murallas son máis baixas, están ataludadas, xa non son de sillería, sino que se emprega a cachotería ou de gran tamaño, teñen as garitas nas esquinas para controlar o que entra, están rodeadas por un foso, cada cortiña, que é o elemento que une dos baluartes, está protexida por unha media luna. Como vedes, é unha arquitectura máis complexa e de diferentes características a medieval. Aquí teríades unha planta de como a fortificación medieval, o que debuxa Brandao en 1758, envolvía a ese castelo que é prácticamente o único que se conserva. Temos un recinto abaluartado que inclúe a población que fora crecendo no exterior das murallas de Vilanova de Cerveira e un ornabeque orientado ao paso do río controlando a posible ocupación por parte de tropas españolas. Hai un cambio de arquitectura, pasamos dunha arquitectura construída con elementos moi altos, con torres que teñen unha posición sobre o territorio casi señorial, un pouco, en certo modo, visibilizando esa maneira de entender a realidade en época medieval, a unha arquitectura, como vedes aquí, isto é a entrada pola Porta da Gabarra á Praza Forte de Valença, un lugar quizás dos menos coñecidos, pero para min máis bonitos desta fortificación, onde, como vedes, temos as murallas que protexen a vila, unha defensa máis baixa que unha tenalla controlando o acceso, un rebelín que controla esta zona de paso do río, por debaixo habería un foso, por debaixo habería unha media luna, é dicir, unha defensa que vai baixando en altura para que o elemento superior poda controlar o seguinte, e o seguinte, o seguinte, e o seguinte, o seguinte, como se fora casi unha muñeca rusa, non? Hai un cambio de concepto, polo tanto, pasamos destas estruturas de planta circular a elementos que se desparraman no territorio, que son máis abranguentes e ocupan un espacio moito maior. Hai un cambio de estrategia, como vos comentaba antes, xa non hai esa dualidade simplemente entre un elemento enfrentado a un lado do río e outro, como vedes aquí entre Valença e a cidade de Tui, sino que agora, neste momento, ademais destes dous elementos, aquí tes Valença e aquí Tui, ao redor construense todo un cinturón de peche das fortificacións, das estructuras urbanas fortificadas que impide que as tropas, neste caso os galegos, ocuparan o paso do río. Isto son os exemplos que vimos antes de Amorín e São Pedro da Torre controlando este paso. Pois o que fixeron os portugueses é pechar Valença para impedir que os galegos chegaran a esa cidade. É dicir, vais facendo unha defensa que non solamente controla en altura a propia estructura defensiva, sino que tamén o leva ao territorio. O que se fai é os principios da fortificación abaluartada que se postulan neste momento non só se levan a arquitectura, sino que tamén se levan ao territorio, a paisaxe. Nos fixemos un estudo do cálculo de visibilidades para saber que se controlaba desde cada fortaleza, a 800 metros para que é onde distingues a unha persoa con total claridade e a 2 kilómetros que é onde distingues un movimento de tropas, para saber por que as fortalezas estaban colocadas onde estaban colocadas e que parte do territorio controlaban. Se isto aplicamos de maneira múltiple, é dicir, observamos todas as visibilizacións, é dicir, dende cantas fortalezas eu controlo este punto ou dende cantas fortalezas eu controlo este punto, como veredes, tedes aquí unha escala, o máis claro é aquí en blanco o controlo desde 0 puntos, en laranxa desde 1 e no azul desde 12. Se fixadevos como nesta zona do conxunto de Goián, Vilanova de Cerveira,
As zonas máis controladas son esta de aquí e esta de aquí. Para que os fagades unha idea, por aquí pasa o Miño, a vía fluvial, por aquí pasa a vía terrestre que comunica Camiña con Valencia do Miño, a vía terrestre, e por aquí a de comunicación en Galicia entre Tui e a Guarda. Es decir, as fortalezas colócanse controlando os pasos do río, as vías fluviais, as vías terrestres que hai en todo este entorno. Se isto o completamos coa visibilidade dende os fachos deses elementos das zonas altas, veredes que prácticamente ningunha parte do territorio queda sin control por algún tipo de estrutura defensiva das que se fixeron neste momento. Ben, o que fixemos a continuación foi analizar as cuencas fisiográficas, es decir, o espacio xeográfico que controlaba cada un destes conxuntos. No caso de Goián, Vilanova de Cerveira, como vedes, está constreñido entre a Serra do Argalo, no norte, na zona galega, e o que serían as serras da Agave, a Salgosa e Covas na parte portuguesa. Entón, todo este espacio está controlando, como vos decía, as vías, vale? Por aquí ven o Miño, por aquí ven a vía terrestre, portuguesa, aquí a galega, e ademais ese territorio que queda pechado pola propia orografía. E fixadevos como, cando superpoñemos estas vías, como coincide cos puntos de maior control. Isto nos levou a isto. Se isto multiplicamos, aplicamos este estudo en Goián, Vilanova de Cerveira, a Guarda Camiña, en todos os elementos onde hai conxuntos defensivos, o que comprobamos é que é un sistema moi complexo que o que vai facendo é, a través de diferentes conxuntos, dominar todo o territorio, controlar todo o territorio, todos os pasos de barcas, que, como vedes, están marcados, non sei se aprecia moito, en amarelo, por estas flechiñas, pero ademais tamén todas as vías de comunicación, tanto en sentido norte-sur como este-oeste, como comentaba antes, de maneira que se as tropas pasan por algunha parte son controladas por algún deste tipo de elementos. Chegados a este punto, xa temos unha narrativa, vale? Xa coñecemos como se construí esta paisaxe, como foron feitas as fortificacións, a que tipo de estrategias correspondían e a que tipo de arte militar correspondía. É isto suficiente para poñer en valor esta paisaxe cultural? Entraríamos na última parte, na da reversión, recepción e inclusión, que é a última parte da cadea de valor, no que vos decía que era importante facer narrativas inclusivas, que contaran coas comunidades locais, cos distintos expertos que traballan nesta línea e non expertos, con diferentes públicos que, en certo modo, por unha parte, son partícipes da construción deste patrimonio, da sanción deste patrimonio, da xestión, do cuidado, en certo modo, da súa valorización. A revalorización do patrimonio basease en tres aspectos, en moitos máis, pero en tres. O uso, é necesario un uso. O aprecio social, se non existe, como víamos onte, o noso traballo non vale para nada. A relación coa identidade e coa memoria. É necesario que as poboacións locais se identifiquen con un patrimonio, primeiro para recuperar esa memoria, despois para dotar de contido as narrativas e despois para que a revalorización sexa feita desde dentro, non desde arriba. E cando así, e cando non funciona. A partir dos traballos que realizamos no plan director, que en certo modo supuseron unha resignificación das fortalezas e da paisaxe do Miño, sí que puseronse en marcha toda unha serie de iniciativas locais que facían desde xeiras, diferentes visitas guiadas, traballos hai un traballo precioso por parte dun colexio en Goián, no que os rapaces fixeron unha maqueta das fortificacións, un libro que a verdade é maravilloso, que en certo modo supuso un reencontro das comunidades locais e dos rapaces co seu propio patrimonio. Hoxe en día son os mellores coñecedores do que teñen ali. Esta dinámica supuso entón que a propia paisaxe fortificada en algunhas zonas estea funcionando como un recurso cultural.
pero en algunhas zoas, porque, como vos decía antes, non hai unha estructura, non hai unha comprensión da totalidade do territorio e logo poreivos un exemplo con respecto a isto. No proceso de significación nos detectamos importantes diferencias entre Portugal e Galicia. Galicia pode ser extensivo a España. Na construción da fronteira, por unha parte. Para nós ten un significado que é moi diferente do significado que ten para os portugueses. Para nós foi a perda dun territorio e para eles a consecución da súa independencia. E iso xa conleva de partida significados distintos que, en certo modo, afectan a propia construción do patrimonio. En certo modo, a sexta da construción do Portugal moderno da súa independencia ven deste tipo de elementos. Polo tanto, para eles, resignifican a súa realidade máis recente. Para nós, foi unha perda. En certo modo, a maior parte das fortificacións invisibilizáronse consciente ou inconscientemente. No proceso de revalorización, polo tanto, tamén había diferenzas entre Portugal e Galicia. A maior conservación dos elementos fortificados sempre viña da parte portuguesa, que mantiveronse, en certo modo, non só na memoria, sino tamén a través da súa materialidade. Valença, o estado de conservación da vila de Valença como fortificación, ademais de que hoxendía sea un centro comercial, etc., o elemento en sí está totalmente conservado, é absolutamente contrastable co que pasa en frente en Tui, onde houbo que facer todo ese proceso de recuperación da materialidade e resignificación das fortalezas, porque non existía. En Galicia, o proceso de invisibilización que houbo, como vimos ao principio, de todos estes elementos, que tamén afectou en algúns casos a Portugal, pero sobre todo que eran as fortalezas secundarias. As principais nunca se perderon na súa materialidade, na súa memoria. Tentou correxirse a través do plan director e todos os traballos que logo cada un dos investigadores que formamos parte del fixemos pola nosa conta. Foi necesario recrear ou, en certo modo, crear en algúns casos, unha memoria, un aprecio e un uso social que son o que fan sentido ao proceso de posta en valor, de revalorización. Ás veces foi necesario inducilo artificialmente, outras foi necesario recuperar a memoria do olvido, que estaba aí, pero non se lembraba. E outras foi necesario recuperar a súa materialidade. En moitos casos, todas estas dinámicas tiveron que funcionar de maneira conxunta. E vou tentar mostralo a través de dous exemplos. Se non facemos este traballo de memoria, uso social e de recuperación, as fortalezas acaban sendo novamente invisibilizadas. Este é o exemplo de Goián, da fortaleza de Goián, de San Lourenzo en Goián, na que houve unha inversión importantísima con varios interregs, recuperáronse as estructuras, utilizáronse propostas novas moi interesantes, por exemplo, neste caso, o uso da madeira, pero non había unha conexión coa comunidade local. Entón, como esa conexión rompeuse, porque antes era encargada de facer as limpezas e chegou un momento, isto pasou a manos públicas, esas limpezas xa non dependían das comunidades locais. Por lo tanto, comenzáronse novamente a invisibilizar esas arquitecturas nas que se invertirá tanto diñeiro. E vou, como vos decía, rematar con dos exemplos, un sobre a recepción e uso público do patrimonio no Baixo Miño e outro sobre un exemplo que pode ter moitas lecturas. Este é o Forte de San Lourenzo, do que vos estaba falando agora. Bueno, aquí a superposición dos planos, como vedes, o Forte de San Lourenzo que curiosamente construíse unha vez rematada a guerra, cando se devolven as plazas, destrúense as fortificacións terreiras, que son esta de Nosa Señora da Concepción e das Chagas, está totalmente oculta, pero enteira, conservase enteira, e cos materiais construíse un novo elemento na zona do paso do río que pretendía manter unha das plazas máis importantes que había na zona. Este é o estado, unha vez rematadas esas reconstruccións, coa recuperación da media lúa, de varios baluartes, etc. Bueno, aquí tedes
parte dos procesos de restauración levados a cabo do Pozo, do Adarve, o do Baluarte de Santiago, que, como vedes, utiliza esta estructura de láminas de madeira. E isto é o que pasaba 4 anos despois de levarse a cabo a intervención. É dicir, a maleza estaba totalmente cubrindo ese patrimonio restaurado que xa se volvera esquecido en cuestión de 5 anos ou de 4 anos. En fronte, en Vilanova de Cerveira, non sei se o coñecedes, temos un espazo patrimonial, residencial, de formación cultural, de ocio, onde hai unha feira que a xente acude en cantidades todos os sábados, eu mesma. É un espacio vivo, totalmente vivo. E como é vivo e participa a cidadanía e as accións se fan de maneira que se conta coa xente, é un espacio en constante transformación que, por unha parte, no que conviven os usos contemporáneos e as realidades actuais con a cidade histórica, ou o que nos queda da cidade histórica. Aquí tedes unha imaxe do que sería a vila medieval, do pouquiño que queda da fortaleza moderna, que foi totalmente cambiada cando foi necesario construir o ferrocarril pegado ao río e a vía de tránsito que comunica con Valença. E só cando, en certo modo, se asumiron os criterios do plan director e decidiuse xestionar o Forte de San Lorenzo de forma integral, contando co seu espazo, contando coa comprensión global deste elemento, coa parte de enfronte, etc., comenzaron a cambiar as cousas. Foi cando se construiu o espazo Fortaleza, neste caso con fondos do 1% cultural, fixeros unhas gradas, etc. Se logo no debate nos queda tempo, volveré sobre un aspecto con respecto a isto. Pero está vacío. Está vacío. Non hai xente. Prácticamente non hai xente. Hai xente en determinadas épocas do ano que van ali, no verán, os que somos locais, que vamos a bañarnos á playa. Pero non hai a vivencia que hai do outro lado, porque sigue habendo unha desconexión coas comunidades locais. Por lo tanto, é suficiente isto. É suficiente que invertamos tanto diñeiro para que as cousas sigan, en certo modo, como estaban. Outro exemplo é o Castelo de Santa Cruz. Esta é unha imaxe aérea da vila de Aguarda, sacada dende o Tegra, cando o Tegra non estaba cheo de piñeiros e de eucaliptos. E como vedes, aquí está a vila mariñeira, fixádevos, este é o forte de Santa Cruz, a superficie que ten, que prácticamente domina todo o norte, o noreste da vila, e todo o paso que comunica por aquí desde a Guarda hacia Tui, pero tamén hacia o norte, seguindo a costa cara a Oia. Está colocado estratégicamente nunha zona de comunicación que separa o Monte Torroso, onde inician esta serra, con Santa Tegra. E esta era a realidade, xa non do plan director, porque esta fotografía é un pouco posterior, de cando xa comeza a recuperarse novamente este elemento que estaba totalmente oculto, como vos ensinei ao principio, por un arborado. O Forte de Santa Cruz, a partir da desamortización, foi vendido a particulares, foi vendido en partes, dentro do mesmo fixeron unha construcción, plantaron especies e árboles tanto autóctonos como foráneos, e foi crecendo un bosque no interior, un bosque de froitas, un bosque de diferentes especies, que hoxe en día é un espazo recuperado grazas ás iniciativas posteriores ao plan director. Comenzouse unha tala, comenzouse todo un proceso de restauración das fortificacións e dos elementos que había dentro del, e decidiuse, coleime unha imaxe, recuperar este edificio como unha pequena sala para talleres, exposición e auditorio, non? Que foi, e todo o lugar é un espazo aberto que a xente pode visitar, onde se realizan concertos, un espacio realmente cultural. Foi un traballo de moito tempo,
que iniciouse no ano 2005 e inaugurouse, aquí tedes a imaxe, esta non foi a inauguración oficial. Houve unha inauguración oficial posterior coa ministra, xa non me lembro do nome, pero houve unha inauguración anterior para a xente, que foi esta, na que a xente estivo ali, comeu ali, pasamos o día, e a verdade, houve o sentimento de todo o mundo era, por fin volvemos a recuperar este elemento para nós. Aquí sí houve unha identificación de todo o proceso coas comunidades locais, porque en certo modo participaron dela. Aportaron fotografías, aportaron historias, aportaron lendas, historias de vida, etcétera, etcétera. E houve, desde logo, un interés por parte do Concello, unha colaboración por parte da Xunta de Galicia, é dicir, unha colaboración interadministrativa que é necesaria tamén para que este tipo de traballos funcionen. Aquí está a rehabilitación, que, por certo, foi premiada, e dentro dela decidimos facer unha pequena exposición da cal estou bastante orgullosa, non pola exposición en sí, sino porque é bastante modesta, sino porque a idea inicial era, como isto é unha exposición sobre o Castelo de Santa Cruz, ten que ser só unha exposición sobre o Castelo de Santa Cruz. E volvíamos outra vez as ideas, en certo modo, minifundistas de isto é meu, eu poño os diñeiros, entón vamos a traballar sobre o castelo. E ao final, con boa vontade por parte do Concello e das administracións locais, conseguimos facer comprender que isto é parte dunha estructura maior, entón que teñamos que traballar dende a perspectiva da paisaxe, do territorio, senón non tiña sentido. Estou ademais orgullosa porque para isto decidimos reaproveitar as estructuras que teñamos de outra exposición que se fixera hai 5 ou 6 anos, é dicir, non foi unha inversión económica enorme, sino que aproveitouse por unha parte o coñecemento xerado a partir de todos os traballos anteriores e por outra parte o reciclaxe, que ao final é un elemento que nos caracteriza os galegos e as galegas. Ben, fixemos tamén, dentro deste contexto, un audiovisual que é Orixen da Lenda, que se proxecta ali e que ten unha perspectiva máis clásica de explicación a modo documental do lugar e tal, pero logo fixemos coa axuda de Sara Traba, que é unha cineasta, un documental que era o Castelo da Froita, que, como levamos unha hora, me parece que non vou poder proxectar, pero simplemente quería poñervos a parte final. Chámase o Castelo da Froita porque é un traballo que traballa cos vecinos, coa recepción do patrimonio por parte da veciñanza, que supuso para eles o castelo na súa historia pasada, na súa historia recente e como perciben o traballo que se fixo ali. Simplemente quería poñervos dous pequenos cortes, pero, bueno, se tedes tempo, miradeo, esa entrevista a un neno, a un pescador, a unha muller que ten unha pescadería, a unha muller que ten unha peluquería, o sea, xente local e as súas percepcións. Non se trata do elemento, sino se trata das percepcións da xente, porque volvemos ao de antes. Non ten sentido facer isto se non contamos coas comunidades. Bueno, simplemente, como vos digo, quería poñer parte do trailer, do documental. A primeira vez que fun ao castelo impactoume moitísimo porque esta é Ana María. Soy de La Guardia. Tengo 2 hijos gemelos, bueno, mellizos, porque es niño y niña. La abuela, Domitila Mauri, era la que vivía en el castillo, con su abuela. Por lo que decía mi abuela, su abuela había sido dueña del castillo durante unos años. Siempre decía que aparte de frutales, árboles y todo lo que había allí, que había 2 pasadizos, que uno iba a la Arena Grande, desde el castillo, y otro iba a la Atalaya, que iba por debajo del puerto y que iba hasta la Atalaya que había antes, que luego se derribó. A Atalaya é un elemento simbólicamente moi interesante da vila, porque Gustó mucho.
e decidiron nun momento determinado Querías que recuperalo escoitárades Ana María volvendo a dicindo a facer súa pasado percepción do na castelo. atalaya anterior. Me gustó mucho. A lo mejor pues me quedó un poco de pena que la casa, ahora como mezclan lo moderno con lo antiguo, pues... Pero bueno. Pero ahora hai un proceso de rehabilitación no que temos que recuperar un edificio e hai que primar a conservación. As nenas ali xogaron aquilo tan natural, tan, non sei, enchía un de vida, por lo menos, eu penso eu. Eu recordos, había un galiñeiro, que a señora tiña uns pitos e unhas galiñas, non? Era de árboles, plantas, flores, frutales, había de todo. E tiña campana, unha campana que tiña un sonido, sí, que botaba o sonido porque soía de arriba. É que non sei como explicarlo o que eu sinto, non? E a porta, creo que ainda é a mesma porta que hai agora. Era unha porta que cualquiera que entraba ali. Madeira. Madeira, eu creo que o mismo portal que ten agora. La conoce, fue unha vez sola. A ver, é moi bonito agora, pero eu teño recordo de antes. E leve unha pequena decepción. Eu entendo esa percepción da xente como unha pérdida daquel bosque. O que intentamos facer aquí foi documentar a través de esas 4 persoas, bueno, ademais de Chelo, está a Cheli, a súa filla, que tamén dá a súa opinión, pero fundamentalmente Mario, que é un rapaz, Dino, que é un pescador, Ana María, que é a pescantina, e Chelo, que é esa muller que está na peluquería, as súas percepcións sobre este lugar. E chamase o Castelo da Froita porque todos iban ali, ou eles, ou no caso de Mario, o seu avó, a coller froita. Entraban ali a coller froita. Un te fala de manzás, outro te fala de castanas, outro te fala de uvas, outro te fala de laranxas, pero o elemento, digamos, de conexión casi entre eles era a froita, a presencia dun elemento ali que tiña unha maxia porque estaba envolto nese bosque, etc. Cada un deles vive o castelo actual de diferentes maneiras. Mario, o neno, como un lugar de lecer, Dino como un distanciamento porque a súa nai fora criada ali e non quería entrar no castelo. Ana María, con certo entusiasmo, pero contrapondo a modernidade e a antigüidade do lugar, da recuperación do lugar, e Chelo con nostalgia e con certo rexeitamento do que se fixo fronte á necesidade dun reencontro. A idea de traervos isto final era precisamente porque creo que a posta en valor non ten sentido sin un traballo previo que debe incluir todas esas fases para recuperar a significación dos lugares, pero tamén un traballo coa xente, senón non ten sentido. Moitas grazas. Unos 5 minutos. ¿Sí? Bien, gracias, Rebeca. Yo creo que tu intervención enlaza muy bien también con la de Rosa de ayer, en donde hablaba de paisajes ingleses como New York, que son los paisajes de la guerra, que necesitan, como has dicho, me ha gustado mucho una narrativa, un relato para recrear la memoria, una memoria que tiene una parte histórica en lo que es la transformación de los sistemas de fortificación, con tratadistas, los españoles como Cristóbal Rojas o franceses como Wang o Melidor, ¿no? Pero me parece que esta conclusión de la escala territorial y de la necesidad de interiorizar por parte de la gente con la distinta visión que tienen desde Portugal, España, pues a mí me parece que está muy bien el ejemplo que has traído. Sabes que en este momento, desde el Consello de Tomiño, se va a hacer una pasarela para intentar construir un parque transfronterizo, por lo tanto que va a contribuir a esa unión, ¿no? Bueno, como a Rebeca no va a estar después en la mesa redonda, si hay alguna pregunta rápida, fenomenal. Teresa, venga.
Bueno, más que una pregunta, quería hacer un comentario sobre esta última parte. Teresa, espera, que te pasa? No. Sobre a cuestión da significación e da distinta significación das fortalezas a un lado e outro do río, do Miño. Escoitaba non hai moito a profesora Renata Araúxo que decía que o reino portugués construíse a sí mesmo construindo fronteira e construindo fortalezas e construindo vilas e construindo fortalezas sobre as vilas e vilas dentro das fortalezas. Entón, con unha ocupación da fronteira e con un poboamento, bueno, porque necesita esa reafirmación, ¿no? Pues, de alguma maneira, a construción das fortalezas do lado norte, da beira norte do Miño, sería unha especie de resposta, ¿no? A construción desa fronteira. Entón, está claro que a significación desos eventos é distinta dun lado e do outro. Realmente, efectivamente, é necesaria unha narrativa experta para poñer en valor, polo menos, do lado da beira norte, esas fortificacións. A dificultade é como esa narrativa experta chega a xente, porque a apreciación do patrimonio, a identificación cun castro onde todos vemos de alguma maneira a orixe de onde baixamos as aldeas, as vilas, é moi inmediata, pero mellor con estes elementos que son a implantación desde un poder un pouco alleo que ven a implantarse e con a intención de reforzar e de definir esa fronteira é máis difícil. Como a dificultade de crear estrategias específicas para esa valorización, porque tendemos a utilizar os novos recursos con independencia de cal sexa o patrimonio e cal sexa a significación que ten ese patrimonio. Eu sempre quería comentar isto e hai unha iniciativa na que eu participei como espectadora no outro lado da raya húmeda do río, que chaman Portas do Tempo, que organiza a Comunidade Intermunicipal do Miño e do Limia, e que utiliza unha iniciativa que utiliza cada unha das vilas como porta de un percorrido cronolóxico temático sobre todo o conxunto desos municipios. A actividade se centra, según que a temática sexa as fortificacións ou sexan os mosteiros nunha das vilas, a valorización é conxunta de todo o patrimonio de todo ese territorio. Igual fan falta iniciativas máis nesta liña e non tan centradas cada un na súa fortaleza, na súa vila, no seu castro e ter unha visión un pouco máis posta en valor, unha valorización un pouco máis desde o punto de vista territorial de todos esos recursos. Sí, eu non entrei nas iniciativas que se están levando a cabo neste momento. Si é certo que isto mudou e por iso quería trouxe un exemplo de Goián, porque o espazo Fortaleza entra dentro desas outras iniciativas. Hoxe en día sabedes que están as eurocidades, hai unha serie de proxectos transfronteirizos. De feito, neste momento, eu participei hai uns meses nunha mesa de traballo, sí que se están facendo moitas cousas conxuntas. Pero a min interesábame analizar como, a pesar de todo, seguimos creo que nos sigue faltando a pata das comunidades, non? E sí que é certo que é moi difícil chegar a elas desde unha perspectiva unidireccional. Nos, por exemplo, o que intentamos facer no seu momento, dende o coñecemento que podíamos ter, é identificar os intereses locais con respecto a cada un destes elementos e incluso a memoria que cada un destas comunidades locais tiña destes lugares para facer propostas que foran nesa dirección, de xeito que foran atractivas ás comunidades locais, pero eso sempre dentro dun eixo que entenderá dende a perspectiva territorial, non? Creo que é necesario incluir para meter esa outra parte antropólogos e antropólogas neste tipo de proxectos que normalmente non se conta con eles, pero que son importantes precisamente para recoller esa outra parte comunitaria, non? E sí que é certo que, claro,
Nós podemos falar de certa perspectiva, pero levamos traballando aí desde o ano 2003, é dicir, estamos falando de 15 anos, é moito tempo, non? Bueno, a veces un elemento de integración es también el lenguaje. Me ha encantado eso de la isla Los Amores y os Castelo da Froita, ¿no? Bueno, me parece que el lenguaje también es importante frente a esos paisajes de guerra. Bueno, muchas gracias, Rebeca, porque has hecho unas conclusiones muy interesantes de la zona.